¿Qué tal? Muy buenas. Una semana más estamos en Por la Escuadra y vaya semana más movidita para el Club Deportivo Lugo, Pablo. Pues sí, ha habido cambio de entrenador, ha salido Alberto Monteagudo, ha llegado Eloy Jiménez, que esperemos que, bueno, que consiga un poco los resultados adecuados para que el Lugo salga de la zona de descenso en la que está. Próximo partido ante Las Palmas y no será Eloy Jiménez la única novedad, porque puede que se cuele en esa convocatoria Fernando Seoane, que ya parece que empieza a estar ya a punto. Fernando, muchas gracias por estar aquí, bienvenido. Hola, gracias. Bueno, ¿cómo estás? ¿Preparado ya para Las Palmas? Sí, é verdad que xa a semana pasada puden facer parte co grupo e, bueno, esta semana xa empecé con eles, estou facendo todo e hoxe tamén, así que as sensacións son moi boas e estou pa botar unha mano que sea, vamos. Dicen por ahí que hubo casi casi que ir frenándote en la recuperación, tanto ímpetu por volver. Non ímpetu, pero bueno, a rodilla respondía e, bueno, a verdad que cando un está tanto tempo fora, pois ten moitas ganas de volver e, bueno, sí, un pouco tiña ganas de estar no verde, estar co grupo e, bueno, eso bótase de menos e así que, bueno, cortaronme un pouco as ganas esas de entrar co grupo, pero, bueno, ahora xa en pleno co grupo e ben. Como lleva Fernando Seoane, que prácticamente, por lo menos desde que está en Lugo, no ha tenido una lesión grave, estar tanto tiempo fuera de los terrenos de juego? Bueno, mal, calquer lesión é mala, estar fora sin poder axudar, pois, é complicado e máis nesta situación na que estamos ahora, que, bueno, que cantos máis podamos axudar mellor, pois, bueno, moito peor. Sufrindo desde fora sufres o doble e bueno, pero bueno, hai que tomalo con filosofía porque, bueno, non se pode apurar máis do que ditaminar as lesións e sigue sufrindo, pero bueno, tomeino con calma e con ganas de recuperar ben e, bueno, ahora xa estou moito mellor, vamos. Esa imagen de que Fernando Seoane es inmune al dolor, inmune a las lesiones, es realmente así, eres inmune al dolor en el fútbol. Que va, son leyendas urbanas. A verdad que, bueno, hai xente que aguanta máis o dolor e outra menos, pero, bueno, eu intento, pois, as molestias as poucas que teña, pois intentar quitalas entrenando e, bueno, pois non me gusta tampouco moito subir á camilla, bueno, non é nada do outro mundo, é a miña forma de ser, vamos. Es que hay otra leyenda urbana que dice que no habías pisado la camilla de los fisios hasta esta lesión. Bueno, pode ser, a verdad que é pouco, a verdad, non son asiduo como outros, pero, bueno, algún tamén o fai por vicio e, bueno, eu nese sentido, pois, non subo moito á camilla porque non necesito, non creo que necesite, vamos. Bueno, comentábamos antes que en tu ausencia sobre el verde han pasado muchas cosas. La más destacada, pues esta semana abandona el club Alberto Monteagudo, llega Eloy Jiménez. ¿Cómo ha sido estos primeros días con él y qué mensaje os ha transmitido? Bueno, pois a verdad que está sendo unha temporada complicada para todo o mundo, moitos cambios, moita xente que se vai, e, bueno, moi caótico todo, e, bueno, un club como este, pois, necesitaría moita máis tranquilidade que ten. Pero, bueno, hai que saber levar as situacións que se dan e, bueno, agora hai un novo adestrador e, bueno, veo con moitas ganas, é un tío con carácter e, bueno, pois creo que nos vai imprimir eso no, xa neste partido e, bueno, quere que seamos moi intensos, que mordamos e, bueno, pois ojalá, pois, teña esa pizca de suerte que lle faltou a Alberto. ¿Cómo valoras un pouco la salida de Alberto Monteagudo? Bueno, ao final son decisións do club, a verdad que o equipo mes e medio pa aquí, pois estaba competindo moi ben, facendo moi bons partidos e, bueno, ao final o que marca un pouco, a pesar do bo traballo que estaba facendo, pois son os resultados e, bueno, o club creo que había que darlle un giro e os resultados non acompañaban, pois, bueno, xa che digo, son decisións complicadas de club que, bueno, costa tomalas e, bueno, non todo o mundo sempre vai ter detractores e outros a favor e, bueno, pois douse así e, bueno, nós temos que estar un pouco non a margen, pero sí máis centrados no verde que nas decisións de club, vamos. ¿Te pareció que era el momento idóneo o que a lo mejor habría sido, a lo mejor otro momento era Sí, adecuado? Igual noutras circunstancias que o equipo estuvera peor ou que estuvo, pois igual sí, pero bueno, xa che digo, xogámonos moito e co número de puntos que levábamos, pois non nos iba a dar e, bueno, pois o club entendeu que necesitábamos un giro, un cambio de dinámica, porque, bueno, o traballo estaba sendo bastante bo e ojalá pois Eloi teña esa, xa che digo, esa pizca de suerte que lle faltou a Alberto en momentos puntuales pa conseguir máis puntos. ¿El club te consultó como capitán la posibilidad de destituir al entrenador o de hacer un cambio? ¿Os lo consultó a los capitanes? No, esas decisións non se suelen consultar aos xogadores e neste caso tampouco. Bueno, hai xente aí no club que está preparada, que sabe de fútbol, que ve partidos, ve xogadores, ve entrenadores e bueno, eles están capacitados para tomar esas decisións e non, neste caso non nos consultaron nada. Alberto Monteagudo, en la rueda de prensa de despedida, hablaba de que, bueno, se había notado el mercado de invierno por la pérdida de jugadores como Ramón Acez y como Basil Kravets. ¿Coincidís en ese análisis de que se notó a lo mejor demasiado esas salidas o no? Sí, pode ser unha razón, pois bueno, o club entendeu que eran boas operacións, que en realidad son boas operacións, porque bueno, Ramón acaba contrato e por Basil pois había unha oferta importante. E bueno, os que quedábamos éramos totalmente válidos e capacitados pa que non se notaran, pero bueno, ao final houbo moitas lesións tamén, e ao final, pois bueno, buscas motivos e bueno, pois pode ser unha das causas, pero bueno, aparte desa, pois hai moitas outras que a nivel futbolístico que non fomos capaces de facer ben e por eso estamos na situación que estamos. Bueno, ahora sin Alberto Monteagudo en el banquillo, llega Eloy Jiménez. Lo cierto es que hay que mirar para adelante porque solo quedan 7 jornadas para el final de la liga y comenzáis esta jornada en puestos de descenso. No sé si eso da un poquito de vértigo. Bueno, é verdad que hai moito tempo que non miro a tabla xa por desgana total, porque non me fai ben a vista, así que prefiro non mirala, sei que estamos en descenso, pero bueno, non vai ser unha presión añadida porque, bueno, quedan sete finales e dependemos de nós mismos, así que, bueno, pues hai que tomar o partido como un partido importante, pero bueno, sin esa presión añadida de que sea unha final que se perdemos, pois caótico todo, así que nada, con tranquilidade e afrontalo con moita confianza, vamos. No miras la tabla, pero sabes que rival directo, directísimo el Extremadura, pero supongo que sería interesante meter algún que otro equipo más bueno, en el lío. Sí, eu creo que xa están máis equipos, están a un partido nosa, quedan moitos puntos en xogo e vai haber máis equipos en problemas, seguro, e ojalá, pois, cantos máis estean aí metidos, moito mellor para nós. ¿Cómo está el nivel de confianza bueno, dentro del vestuario? Eu creo que está ben. Levamos unha semana complicada porque a salida do míster, pero bueno, é triste, é fastidiada para todos, pero xa che digo, hai 2 meses para aquí o equipo está competindo moi ben, está facendo moi bons partidos e, bueno, eu creo que vamos a seguir nesa línea nas Palmas. Si tuvieses, pues, un aficionado delante, mirándole a los ojos, ¿qué motivos le darías para que confíen en que el Club Deportivo Lugo se salva? Home, non son adivino, pero bueno, dareille. Pero vamos a intentar persuadir, ¿no? Sí, está claro que, bueno, que confíe, que mire os partidos estes últimos partidos, que eu creo que a xente, bueno, saliu moitas veces contenta a pesar do resultado, as sensacións foron boas, o resultado non tanto, e, bueno, agora o que necesitamos son máis resultados que sensacións. Pero, bueno, diríalle que, bueno, que seguirá animando hasta que as matemáticas digan o contrario, vamos. Seguramente haya pocos jugadores en la plantilla que puedan tener una perspectiva tan amplia del Lugo como tú. ¿Cómo valoras esta temporada en ese espectro? ¿Crees que es a lo mejor la más complicada la que has vivido en tu carrera o en el Lugo? Sí, sin duda, tanto na miña carreira como na miña etapa no Lugo diríache que é unha temporada desastrosa porque un equipo pequeno como o Lugo necesita tranquilidade para traballar, para dar cada un mellor de sí. Non somos un equipo grande que estea acostumbrado a cambios continuos de entrenador, de xente do club, de todo, e, bueno, pois somos un equipo humilde que necesita tranquilidade para traballar e, bueno, este ano pois tuvemos de todo menos tranquilidade, xa desde da saída de Javi, de Emilio, ahora de Alberto, pero bueno, sempre todas as semanas hai algo e así é máis complicado, verdad? Te quedan años de contrato, tienes 36, ¿será el Club Deportivo Lugo tu último club? Sí, as miñas ganas é que sí, todo me di que sí, da igual a categoría na que este, non teño ningunha aspiración xa a máis, a miña edad, pois quero disfrutar ao máximo aquí no Lugo, onde máis a gusto estou, onde quero estar, e, bueno, ojalá sea me poida retirar en segunda, se non, pois na categoría que sea. Hemos hablado ya de la parte más peliaguda de la entrevista, ya hemos pasado la salvación, la lesión. Vamos a continuar en el siguiente clip con temas un poquito más amables.